El director y profesor de inglés de CEIP de Vite, conocido por los alumnos y alumnas como Teacher Pablo. Hoy vamos a entrevistarlo para saber más sobre su trabajo en el colegio. ¿Cuántos años llevas trabajando? Cantos anos levo traballando de que? De director y de A ver, de director, este é o cuarto ano. De profesor en Vite, vou facer 8. E de profesor en xeral, levo traballando desde o 2001. ¿Te gusta tu trabajo? A min parece un traballo bastante divertido o de profesor. O de director, hai días que mellor e hai días que peor. Vale? Pero de profesor non me parece un traballo realmente. Paréceme casi, non sei, como si viñera a pasalo ben a un sitio. Non é traballar, precisamente. ¿Te gustan los niños? Home, non tería elexido este traballo se non me gustaran os nenos. ¿Te gustaría dar clases en otro país? Noutro país, pois é algo que levo pensando durante moito tempo, pero é bastante complicado. Gustaríame dar clases, por exemplo, en Inglaterra, pero paréceme complicado. ¿Qué se siente al ser director? Pois moita responsabilidade, as ganas de facelo ben, porque é un traballo no que queres ter contentas a moitas persoas e iso na vida é basicamente imposible. Si non fora director, Ni profesor. Nin profesor, que me gustaría ser? Bueno, teríame gustado dedicarme, por exemplo, home, soñando, eh? A min ser astronauta encantaría, pero soñando. ¿Cómo repartes tu horario entre ser director y ser jefe? Pois moi mal. Porque é moi complicado. ¿Qué no te gusta de tu trabajo? Pois non me gusta cando saen as cousas mal. Con sair as cousas mal refírome a, por exemplo, que haxa compañeiros que non entenden como funciona o cole, que haxa alumnado que non respeta as normas, ou non me gusta, por exemplo, que os meus jefes me pidan tantos papeles, que a veces son un pouco inútiles. ¿Qué piensas de este colegio? Que me gusta que sexa pequeno, que sexa como unha familia, que vos coñezades todos. ¿Te gusta hacer actividades dentro del centro? Gustaríame que se fixeran moitas máis. Vale, gústanme as actividades, pero gústame, sobre todo, cando están cheas de contido e cando podedes participar moito vos para aprender moitas cousas. ¿Qué tienes pensado para la fiesta de las castañas? Mirar que todo este ben organizado e que todo saia ben. Que vos poidades xogar, que fagades os xogos do magosto que temos preparados, que as familias poidan vir a visitar e a comer as castañas con vos, que van vir papás da AMPA a facer as castañas.